moción do Grupo Socialista para a implantación na provincia de Ourense dun parque empresarial exclusivamente vinculado ao sector agroalimentario. Ten a palabra o Grupo Socialista, señora Elvira Lama, cando queira. Bo día, moitas gracias, presidente. Bo día a todos e a todas, señores diputados, e os que nos podan ver por streaming. Como ben dicía o presidente, esta é unha moción para a implantación na provincia de Ourense dun parque empresarial exclusivamente vinculado ao sector agroalimentario. E paso a dar lectura á exposición de motivos e logo aos acordos. Moitas veces tens escoitado aquela frase de hoxe temos que recordar. No Salón de Plenos da Diputación de Ourense, sempre en alusión a intervencións, compromisos, anuncios e acordos pasados feitos polos deputados e deputadas que forman ou formaron parte da Corporación Provincial. Ao longo destes últimos anos teñen sido moitas as mocións, as propostas aprobadas nas diferentes sesións, tanto ordinarias como extraordinarias, mais o paso do tempo e a realidade acaban evidenciando que só unha escasa porcentaxe deses acordos plenarios chegan a materializarse. E outros moitos quedan no esquecemento, incluso despois de que foran aprobados por unanimidade. Dentro deste carrusel de incumprimentos, entre outros, destaca unha proposta que xa acumula moitos anos de historia, posto que hai que retroceder ou retrotraer como mínimo ata o ano 2014 para atopar unha primeira iniciativa co fin de impulsar a implantación na provincia de Ourense dun parque empresarial exclusivamente vinculado ao sector agroalimentario. En anos posteriores, anos 2016 e 2017, tamén houbo mocións e propostas nese senso, buscando un pulo para este sector empresarial e para a dinamización económica, instando a promover, por exemplo, a constitución da Zona Franca de Ourense, o estudo para a implantación da marca Ourense de calidade na produción agroalimentaria, ligadas ás denominacións de orixe e ás indicacións xeográficas protegidas existentes no noso territorio. Algúnas destas propostas acapararon grandes titulares nos medios de comunicación, incluso foron incluídas nos presuntos programas electorais do candidato a presidir a Diputación Provincial de Ourense e tamén foron recollidas nos supostos plans de mandato que ían ser cumpridos a pés xuntillas. Todas estas iniciativas foron presentadas e debatidas nalgún dos importantes debates do Estado da provincia que se celebraron durante o último lustro. E no caso concreto da iniciativa que traemos a esta sesión, incluso foi aprobada en dúas ocasións polo Pleno. Unha delas por unanimidade, gracias a unha proposta do Grupo Provincial Socialista feita no ano 2018. Este feito é un exemplo máis que explica con claridade a postura do PSD-PSOE ao longo dos últimos anos, declinando asistir a esta sesión extraordinaria a causa da súa escasa eficacia e ante os problemas reais da veciñanza da provincia de Ourense. Son por todas e todos coñecidos os relevantes datos que a industria agroalimentaria aporta a esta provincia, significándose como unha actividade clave no tecido económico ourensá, sendo moi destacable o elevado número de empregos que xenera exercendo, polo tanto, unha repercusión vital na economía social do noso territorio. Xuntas, suman case un tercio de todo o sector industrial da provincia de Ourense, dando emprego casi ou a máis de 8.000 traballadores e traballadoras nos ámbitos da industria agroalimentaria, as bebidas, a agricultura e a silvicultura. Este sector é un dos grandes motores do comercio exterior do noso mercado laboral, cun papel nuclear no conxunto das exportacións da provincia. Non hai máis que observar como nalgúnas comarcas de Ourense o seu peso relativo sobre o conxunto da industria chega a cadar o 70% do total. Esta industria agroalimentaria nuclear para as cifras macroeconómicas de Ourense, pero tamén o seu destacado papel dentro da economía de proximidade de miles de persoas que viven deste sector. Ao longo das últimas décadas podemos observar un destacado incremento no seu número de traballadores e unha tecnificación do emprego para facer fronte aos retos que abren os mercados internacionais e as novas tecnoloxías. A agroalimentación serviu e servirá unha vez máis para non conxelar a nosa economía en anos de crise. Por todo exposto, o Grupo Provincial Socialista presenta a proposta de acordo. Primeiro,
deseñar coordenadamente con outras administracións públicas e co sector privado a implantación na provincia de Ourense dun parque empresarial exclusivamente vinculado ao sector agroalimentario. Segundo, instar ao presidente da Diputación Provincial a que cumpra o estipulado no punto 21, artigo 61 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réximen Xurídico das Entidades Locais, como tamén o recollido na letra N do punto 1 do artigo 34 da Lei de Bases de Réximen Local, no que se indica que entre as funcións do presidente da Diputación está facer cumprir os acordos da Diputación. De momento, nada máis e moitas gracias. Grazas. Grupos que queiran intervir. BNG, Bernardo, tes a palabra. Sí. Sí. No, sí. Bueno, pois, ao respecto desta moción do BNG tamén non nos cabe outra que apoiala. É ben sabido que do noso grupo político pois, o obxectivo, un dos obxectivos fundamentais é o apoio aos sectores primarios como sector que incardina o resto do proxecto para a nosa terra. Desde logo consideramos que un factor fundamental de desenvolvemento para o rural galego, que sigue sendo a maior parte da superficie do país e que seguramente ha de seguir así por sempre, agardemos, porque senón outro sería bastantes malas novas. E ao respecto desto, xa no bipartito fora presentado un proxecto no Val da Rabeda do cual unha parte significativa era para un parque deste tipo, un parque con unha vocación claramente agroalimentaria. E, por outra banda, o compañeiro e amigo Carballido leva anos clamando no deserto a prol tamén deste parque empresarial agroalimentario nunha provincia como a nosa que ten unha clara vocación hacia este sector e que, dende logo, consideramos que debería ser unha aposta fundamental. Por lo tanto, o noso respaldo a esta proposta. Por suposto, haberá que estudar donde, como, cales serían as ventaxas comparativas para o mesmo, pero, sen dúbida, creemos que é unha proposta caída e, por lo tanto, vamos a apoiar. Nada máis, moitas grazas. Grazas. Democracia Ourensana, Armando. Gracias, presidente. Bueno, nós tamén íbamos a votar a favor porque en algún momento, no mandato pasado, creo que xa foi, o noso partido presentou unha iniciativa prácticamente similar. E máis, nós concretábamos incluso máis, propoñíamos un lugar concreto. Esta moción non fai propostas de lugares concretos. Tamén se tratou, en algún momento, en algún pleno do pasado mandato, a proposta do Val da Rabeda, da que termina de falar Bernardo. Vamos a apoiar, pero, xa digo, donde, cuando, como. Xa sabemos cual é o problema sempiterno que ten esta Galicia en xeral, pero Ourense moi en particular, cos munifundios e con toda a problemática no momento en que se empezan a tocar as parcelas para facelas máis rentables, para xuntalas, etc. Entonces, bueno, a idea é estupenda, as potencialidades en materia agropecuaria da nosa provincia son de sobra coñecidas, a min teñen dito moitas veces moitas persoas que veñen de outros países coas que falo e dícenme, vos non sabedes a riqueza que tedes aquí con esta terra tan fértil e tan... Veñen o mellor de países que son semidesérticos e non poden entender. E dice, se os collemos nas nosas maus estas terras, pero bueno, é o de sempre. Entón, en espera de que se poda concretar un pouco máis estas propostas, pois así como proposta xenérica, pois claro que a apoiaremos. Grazas. Grazas. Grupo Popular, Ana Villarino. Esa palabra. Hola, bo día a todos. Gracias, presidente.
A verdade é que, bueno, pues cando comecei a ler o texto da moción pensei que me confundía de documento ou que se confundiran vostedes a hora de copiar e pegar parágrafos. Porque, bueno, presentaron unha moción que leva por título Parque Empresarial exclusivamente vinculado ao sector agroalimentario e ver que son a mitad dos parágrafos falan do asunto en cuestión, pois, bueno, é un pouco chamativo, non? Falan vostedes no texto de presuntos programas electorais, supostos plans de mandato, importantes debates do Estado da provincia, sen dúbida para justificar que vostedes carecen de programa electoral, carecen de plan de mandato e, por suposto, carecen de propostas que aposten polo desenvolvemento da provincia. Estes son, e non outros, os verdadeiros motivos polo que vostedes non asisten nos últimos anos ao debate do Estado da provincia. E agora, para justificar as poucas ganas de traballar coas que inician o ano, terán o pleno esta moción que foi presentada no seu momento polo Grupo Popular. É evidente que desde o Grupo Popular imos apoiar esta moción, porque creemos firmemente na nosa provincia. Un territorio eminentemente rural, donde o sector agroalimentario ten un peso importantísimo. En determinadas comarcas como Trives, Caldelas ou A Limia, o sector agroalimentario é o que ten, con diferencia, máis peso, sendo, polo tanto, o sustento de moitas familias. Ademais, o sector ten unha alta contribución á creación e ao mantemento do emprego. Move a quinta parte das exportacións totais da provincia e supera os 150 millóns de euros en volumen de negocio exterior. Poucos lugares hai en Europa onde convivan xuntas tantas denominacións de origen de produtos como en Ourense. Na nosa provincia están 4 das 5 denominacións de origen vitivinícolas: Valdeorras, Ribeiro, Ribeira Sacra e Monterrey. 2 indicacións xeográficas protegidas de Pemento, Arnoia e Oimbra. Unha ISP do pan, o de Cea, e destacan tamén produtos como a pataca ou a castaña, que, aínda que a ISP engloba toda Galicia, na nosa provincia teñen a maioría do peso do sector. Estes foron os motivos que nos levaron a presentar no seu momento esta proposta, e varios foron os que ata agora non fixeron posible que se tivera materializado. A realidade que nos ten tocado vivir e xestionar, especialmente neste último ano, foi un dos principais causantes de que esta iniciativa non mira a luz. Quero aproveitar esta intervención para recordar que a través do INORDE estáse facendo un extraordinario traballo para o sector. Un traballo de análise, de investigación xenética, de asesoramento, en definitiva, de acompañamento diario ao sector. Esta Deputación apoia e apoiará ao sector agroalimentario, un sector clave na economía ourensán, que aínda ten moito campo para desenvolverse, seguir crecendo e especializándose. Para rematar, decir que o Grupo Popular presentou esta proposta no seu día e hoxe, como non pode ser de outro xeito, imos votar a favor, recordando, eso sí, que no momento en que o Grupo Popular o presentou, o PSOE daquela abstívose. Nada máis e moitas gracias. Grazas. Segunda quenda de intervencións, Grupo Socialista, Elvira Caldoqueiras. Moitísimas gracias, presidente. Home, a verdad é que hai que ter bastante cara para vir a esta institución ao seu máximo órgano colexiado, que é o plenario, onde se toman as decisións que despois, volvo a reiterar, se incumpren sistematicamente ou na súa meirande parte, para facer o discurso que acaba de facer a señora deputada Ana Villarino. Efectivamente, a provincia de Ourense conta con 4 DOs vitivinícolas das 5 que hai en Galicia. Vostede xa as nomeou. Ademais, casi ISPs que vostede tamén nomeou, patacas das variedades que todos sabemos, Quene de Agria, Fina de Carballo, Pemento de Arnoia, Pemento de Oimbra, e tamén é referente na carne de vacún das razas autóctonas que temos na provincia, concretamente 5. Ben, esta moción que se trae a debate ven a por enriba da mesa a necesidade de crear un espacio dedicado aos produtos que saen do noso territorio, dos nosos concellos, e, polo tanto, un pulo imprescindible para as economías de todo un sector productivo que en Ourense representa, segundo os datos recollidos no INORDE e que a señora deputada nomeou, pois son prácticamente un total das exportacións que supera os 150 millóns de euros en volumen de negocio exterior e crea en torno a 8.330 empregos directos. Na provincia, señoras e señores deputados, levamos moitos anos de retraso con respecto a outras partes do territorio nacional
no que este tipo de iniciativas representan e que xa están implantadas con gran acerto e que levan vencelladas tamén consigo outro tipo de actividades parellas como son os envases, os embalaxes, a logística ou a tecnoloxía do sector, entre outras. Efectivamente, señores diputados, xa no ano 2014, no debate de Estado da Provincia, o 14 de novembro, vostedes aprobaron a proposta número 13, que decía textualmente: deseñar coordenadamente con outras administracións e co sector privado a implantación na provincia de un parque empresarial exclusivamente vinculado ao sector agroalimentario. Incumprida. Nin que decir ten que vostede, señor presidente, no ano 2015 anunciaba nun mitin en Laza un parque empresarial exclusivo para o sector da agroalimentación, así como unha sede para as DOs de orixe ourensá, e dicía: temos que demostrar a nosa alta calidade naquilo que nos é propio. Recorda, presidente. Posteriormente, no ano 2017, o PP propón crear a marca Ourense de calidade alimentaria. Era unha das propostas para o debate do Estado da provincia, no que estaban recollidas 32 medidas para seguir dinamizando Ourense, entre as cales se atopaba a proposta número 11, Economía, Emprego e Sectores Productivos, da seguinte teor literal: deseñar coordenadamente con outras administracións e co sector privado a implantación na provincia dun parque empresarial exclusivamente vinculado ao sector agroalimentario. Incumprido. Asemade, a proposta aprobada no punto número 18, Desenvolvemento económico e sectores productivos, dicía: facer un estudo da implantación da marca Ourense tendo en conta as DOs e as ISPs coas que contamos no noso territorio provincial. Incumprido. No seu plan de mandato 15-19, vostede, presidente, presentaba 77 accións entre as que se atopaban: unha, a un modelo productivo, a un novo sector que xere emprego e sirva de marca que podamos exportar. 2. Iniciativas e proxectos inorde e emprendemento, sede na capital para as DOs de orixen provincial, Saborea Ourense. Aquí un novo termo que queremos acuñar. Con posterioridade, no debate do Estado da provincia do 18, a primeira proposta do Grupo Socialista, copiada literalmente da súa proposta incumprida, aprobada por unanimidade dos presentes con 21 votos, era deseñar coordinadamente con outras administracións e co sector privado a implantación na provincia dun parque empresarial vinculado ao sector agroalimentario. Incumprida. Tamén a súa proposta número 7, marca Ourense, co voto favorable do Grupo Popular, do Grupo Socialista e a abstención do BNG, este plenario aprobou aquelo de facer un estudio da implantación da marca Ourense de calidade na produción agroalimentaria. En fin, a idea é estupenda. Levamos 7 anos martillando nesa idea. Polo que se ve, co transcurso dos anos poderemos volver a traer cada ano a mesma proposta, votala e sistemáticamente incumplila. E volverá a ser unha mera declaración de intereses. E o triste é que co potencial que temos non sabemos poñer en valor e exportar con valor engadido aquilo que producimos e que nos pode convertir en certa maneira nunha potencia. Señor presidente, la política se define como el arte de lo posible, decía algún sabio. A día de hoxe, o arte da política é facer realidade aquilo que é posible. Non basta con soñalo, falalo nos mítines electorais, escribilo nos plans de mandato, senón de facelo realidade. A sociedade e a realidade socioeconómica ourensá nos demanda justamente iso. Hoxe, máis que nunca a pandemia, veu a poñer diante dos ollos a importancia do sector agroalimentario. E, señora Ana Villarino, non é un problema do último ano, nin da crise que estamos a atravesar, é un problema de vontade política. Nada máis. Como dicía, o sector agroalimentario e a pandemia ven a poñer diante dos ollos que o abastecemento dos produtos no mercado é imprescindible, porque pode achegar a cundir o pánico. Non é menos certo que todo o que se predica dentro dos foros políticos non só debe,
sino que pode e ten que cumprirse, que para eso estamos en política. Espero, señores e señores deputados, que esta moción reciba, como vostedes declararon, todos o seu voto unánime, e que esta corporación poña todos os medios para que, desta vez sí, sexa unha realidade neste mandato. E postos a pedir, tamén me atrevo a propoñer que a ubicación poda estar na comarca da Limia, por ser esta comarca unha das que maior peso económico ten no sector e no tecido productivo. E máis en concreto, se queren contar con elo, ao carón do Parque Empresarial de Xinzo. De momento, nada máis e moitas gracias. Grazas. Segunda quenda de intervencións, BNG. Sí, nada, respecto a isto, pois reiterar o noso acordo con que vaya adiante. Singularmente tamén decir que, desde logo, para este proxecto debería de ser un precursor fundamental, a parte do propio sector, lóxicamente, non cabe outra, a Xunta de Galiza, a través da Consellería de Medio Rural e incluso da Consellería de Industria. Consideramos que eles son incluso os que teñen as competencias dun xeito máis directo e claro para desenvolver calquer proxecto destas circunstancias, e nós como Deputación pois temos a obriga de promovelo, de facer ver a necesidade, incluso de dispor fondos para o mesmo, pero dende logo non podemos deixar de lado a responsabilidade da Xunta a este respecto, e incluso non descartaría, por que non, a posibilidade de que dende o propio goberno do Estado se apostara por un proxecto deste tipo, posto que non é algo que debamos de desbotar, xa que é de importancia capital, como ben decía a voceira fai un momento, para toda a cidadanía e dentro do que nós chamamos a garantía dos suministros para a poboación, non? Entón, a soberanía alimentaria, era que non me saía agora mesmo. Entón, a partir deste punto, e buscando todos esos nexos de conexión, entendemos que é un proxecto que podería sair perfectamente neste mandato, que debería de ter ese trasfondo que non simplemente se quedara no que é o parque, sino, por suposto, no factor de desenvolvemento de toda a provincia de Ourense, posto que o que sí que temos son terreos baldíos en estado de abandono, que o que xeran son problemas e non producen valor engadido, en moitos casos, nin dun punto de vista social, nin dun punto de vista económico, pero tampouco desde un punto de vista medioambiental, e non hai que facer de menos isto, sino que todo este proxecto debería ter unha clara reivindicación do aporte que fai o sector primario cara á riqueza na biodiversidade, e este debería ser o enfoque tamén fundamental para este parque, non outro, posto que este tipo de produtos son os que teñen un maior valor engadido nos mercados a día de hoxe, os que teñen tamén un valor dende o punto de vista do quilómetro cero e dende a sostibilidade medioambiental do proxecto. E con estes vimbios consideramos que se pode facer realidade o proxecto e vamos a respaldalo. Moitas grazas. Grazas. Democracia Ourensana. Gracias, presidente. Bueno, reiterar o noso voto a favor. Efectivamente, ante situacións de crisis, como a pandemia ou como outras moitas que podían dar ter lugar e que a historia nos enseña, o sector primario, os sectores de produción de alimentos, etcétera, son os máis resilientes porque satisfacen necesidades básicas da xente, non? Entonces, vimos nos últimos meses como aquelas partes do mundo, de Europa ou de España, cuya economía dependía moito dos sectores non primarios, como o turismo, etcétera, pois veronse moito máis afectadas. Efectivamente, facer que a economía pois este, digamos, soportada sobre un sector primario forte,
é importante por ese motivo. Pero que, ademais, na nosa provincia, eso realmente podese facer porque, como decían os portavoces anteriores, temos os recursos. A señora Elvira concretou un pouco máis, non sei se foi porque planteei a cuestión na miña primeira intervención de poñer, porque claro, habrá que empezar a decir lugares concretos, e por qué, e por que non. Lógicamente terán que ser sitios con boas comunicacións terrestres, que remedio queda, porque aquí marítimas non temos, de momento. Nunca se sabe. E nada máis, sencillamente, pois, votar a favor, pero coa mesma filosofía que dixo pois, a portavoz do PSOE. Del dicho ao hecho hai un trecho e é moi fácil aprobar a moción, pero despois hai que chegar a ser proactivos e chegar a que estas cousas sean realidade. Nada máis. Gracias. Grazas, Grupo Popular. Ana. Gracias, presidente. Me vou ser moi breve. Decirlle ao Grupo Provincial do PSOE que non está mal que aproveiten as propostas presentadas por outros no debate do Estado da provincia, pero que, sin dúbida, estaría mellor que tiveran unha actitude propositiva propia. Reiterar a aposta e o apoio do Grupo Provincial Popular ao sector agroalimentario, un sector que ten demostrado non só durante a pandemia o necesario e importante que é para unha provincia como a nosa, e xa por último, ofrecer tamén como unha posible ubicación para este parque empresarial o Concello do Imbra, porque ademais de ter moi boas comunicacións terrestres, como di Armando, contamos con dous marchamos de calidade, que é a denominación de orixe vitivinícola Monterrey e a ISP Pemento do Imbra. Reiteramos o voto a favor do noso grupo, nada máis e moitas gracias. Grazas. Breve turno de peche para a voceira do Grupo Socialista, cando queiras. Moitísimas gracias, presidente. Moitísimas gracias polo apoio. Si vamos conseguindo que, inda que sean propostas que foron incumpridas sistemáticamente, inda que foran, como digo, iniciativas do grupo de goberno desta institución, si conseguimos neste mandato poñelas en funcionamento, benvidas sean as propostas, inda que sean copiadas, Ana. De novo, reiterar que non é falta de traballo, é cumprir os acordos que se levan a cabo dentro desta institución, que nos parecen importantes, por suposto. E o apoio ao sector primario, non teña dúbida que me parece que todos os que estamos aquí representados apoiamos ao de bendito sector polo peso na economía da provincia que representa o mencionado sector agroalimentario. E decir ao respecto da ubicación que logo de que o presidente faga as xestións oportunas diante de outras administracións, porque o que está claro é que a Deputación Provincial por si mesma non pode pôr en marcha esta iniciativa e necesitará recursos non só da Xunta de Galicia, como ben apuntaba o voceiro do BNG, sino incluso recursos do Goberno do Estado ou incluso mellor deses fondos de recuperación europeos que podan chegar. Por lo tanto, eu penso que non se debe demorar máis esta iniciativa. Señor presidente, queda nas súas mans que se poña a traballar sobre isto, que será o futuro da provincia de Ourense. Aí atoparános a todos. Me parece que por unanimidade todos os diputados e diputadas que formamos parte desta corporación. Con respecto á ubicación, pois tamén haberá que consensuar cual é a mellor ubicación, que comarca está mellor conectada, tanto vía por ferrocarril ou vía terrestre, e reiterar que o noso interese é simplemente poñer en marcha valor engadido aos nosos produtos, exportar e crecer. Me parece que aí está o futuro da provincia de Ourense. Por lo tanto, agradecerles o apoio unánime a esta moción e nada máis. Moitas gracias. Grazas. Rematado o debate desta moción, sométese á votación. Votos a favor da mesma? Unanimidade. Súmase o voto da señora Lama Novoa. Queda aprobado.